Este martes, o alcalde do Grove saíu ao paso tras a polémica xerada coas obras na rúa Alexandre Bóveda e no paseo de Lordelo. José Antonio Cacabelos asegurou que a actuación non vai provocar cambios importantes no tráfico da vila, unhas declaracións que pros veciños non son certas. A veciñanza non está en contra das obras, xa que considera necesaria as melloras nas tubaxes e o anchamento das beiras rúas, pero están en contra de mudar o sentido do tráfico. Pero sí a que se suprima un dos carrís da arteria xunto coa Avenida de Portugal que máis tráfico absorbe e alivia de todo o casco urbán e como resultado deso se teñe que redistribuir o tráfico por calexóns, como fan sempre dende este goberno local. O alcalde tamén advertiu que só se eliminarían 14 aparcadoiros, pero a veciñanza tamén considera que son máis. Non é certo, 14 aquí, pero este é unha rúa enteira, Alexandre Bóveda, e as que eliminou diante do Bar Venezuela, esas non contan, porque as matemáticas son exactas, e as que eliminou co tramo que xa fixo no cruce donde está a panadería Galaico, tampouco contan, porque é un suma e siga, 14 máis 10, 12 aproximadamente diante do Bar Venezuela. Os veciños acudirán o domingo a unha reunión que creen que será tensa. Vamos a acudir a esa reunión. Sabemos que vai a levar moita xente afín a él para que fagan presión, pero que sepa que en base a mentiras, presións e falsedades non nos vai a desmobilizar. Tamén teñen claro que se o goberno local non propón alternativas, eles non cederán nas súas reivindicacións. Pero que propoña un acordo e nós proporemos unha contraproposta. Nós non queremos que se suprima un carril de circulación aquí. Non o queremos. Se poña como se poña, diga o que diga. Corrixa, señor alcalde, corrixa, está a tempo. E atenda aos veciños, non se burle dos veciños, non se ría de nós. A pesar da reunión, a veciñanza continúa traballando para unha nova movilización. Xa activaron os trámites na subdelegación do goberno para convocar unha manifestación.